Gracias por ter a oportunidade de presentar o paquete. Bueno, eso, veñamos a presentar o paquete SteamMeter, ¿no? en colaboración co resto de coautores, con Borja Lafuente, María José, Javier Tarrío e Julián Costa, ¿no? Bueno, para a presentación vou a empregar a propia web do paquete que está feita, bueno, decidimos fai 2 semanas xusto para as xornadas poñelo en aberto. Entonces, hai a viñeta do paquete que serviría para a descripción do paquete. Entonces, vou aumentar un pouco o tamaño. Bueno, entonces, nada, este paquete en principio é para analizar datos de WOS, ¿no? Antes de nada, citar un pouco de historia, ¿no? Sabedes que as universidades pois, están interesadas na produción científica, ¿no? dos seus investigadores, en particular, tamén, por exemplo, na posición dos rankings, ¿no? En particular, por exemplo, no Sistema Universitario de Galicia, utilízase un ranking, o IUNE, pola Xunta para o reparto de fondos, ¿no? Por exemplo, ese ranking non nos trataba moi ben a Universidade da Coruña por pequenos detalles da afiliación do nome da universidade e cosas dese estilo, ¿no? Entón, por todos estes motivos relacionados ca produción científica, cos rankings e todo eso, creouse un grupo na universidade no ano 2016, se non recordo mal, que somos os coautores do paquete, ¿no? Entón, o noso primeiro obxectivo, por decirlo así, foi reproducir os datos do IUNE, ¿no? Porque o IUNE non é totalmente aberto. Por exemplo, non sabemos os detalles que publicacións concretas están empregando para cada universidade. Entón, nosotros reproducimos o IUNE e, se vemos que hai desfases, polo menos decimos ao IUNE, mira, estas son as publicacións que nos salen a nosotros segundo o voso criterio. Non nos devolven a información de cales son as que lle salen a él, ¿no? Pero colaboran con nosotros e vaise correxindo, ¿no? Entonces, para empezar, empezamos con, bueno, si alguén quere acceder á web do paquete, pois está nun repositorio de GitHub, ten unha página web asociada, teria que poñer eso, rubenfcasal.github.io/SteamMeter, ¿no? Bueno, pulsar en Get Started para ver a presentación, ¿no? Bueno, así de primeiras, o que fixemos foi mirar a ver que ferramentas estaban disponibles e agora puxen eu aquí outro artigo, dentro do artigo de Análisis Bibliométrico con R, as ferramentas que eu atopei que se están empregando hoxe en día ou que se poden empregar hoxe en día para análisis bibliométrico, ¿no? Que a que empezamos foi con Citan, que era a ferramenta máis conocida, ten unha publicación. O único detalle, por exemplo, Javier Tarrío xa tiña experiencia traballando con esta ferramenta, o único detalle é que é de Scopus, e a nosotros, para reproducir o IUNE, utiliza WOS, ¿no? Entonces, en principio, non nos servía. Bueno, ten unha estrutura de base de datos bastante boa, notase que viña do lado informático, pero está empregando SQL, entonces fai que vaya bastante lento, bueno, ten unha serie de problemas, ¿no? Ao mesmo tempo que empezamos nosotros, surdiu un paquete que hoxe en día se pode clasificar como que é o mellor que habría así en bibliometría, que é o Bibliometrics, e este xa permite descargar datos de Scopus e de WOS, ¿no? Bueno, nosotros miramos esos paquetes. Bueno, este paquete acaba de publicarse fai relativamente pouco, un artigo na revista Top do campo, ¿no? Nosotros empezamos revisando esos paquetes e non nos convenceu como, sobre todo, o sistema de bases de datos. Entonces pensamos en facer un para nosotros, para descargar os datos, ¿no? Ese paquete realmente chamábase RWOS. Cambiámoslle o nome fai 2 semanas cando decidimos poñer aquí. Porque nese período, desde que empezamos a facer o paquete e as ferramentas, eso, aparte de mellorar moito, por exemplo, o Bibliometrics e outros paquetes, surdiron outros paquetes, como, por exemplo, o WOS-R, que nosotros chamábamos de RWOS, incluso salía un RWOS, pero non está en CRAN, pero anda por aí, ¿no? Entonces, nosotros chamamos de SteamMeter, ¿no? Decidimos así daquela maneira. Bueno, entonces, hai en artículos, tedes un listado dos artículos que hai hoxe en día, non? Sería interesante, se estades interesados no tema, darlle un vistazo, non? Realmente, hai un repositorio que descubrín fai pouco que ten unha gran cantidad de paquetes dedicados a este campo,
que creo que merece a pena inspeccionar. Eu apenas os mirei así por enriba, pero que está bastante ben. Bueno, entonces continuamos co paquete. O primeiro que habría que facelo, se queremos empregar, sería instalalo. E ahora mismo non está en CRAN. Entonces, se queredes instalar, teréis que instalarlo de GitHub. Está o código por completo disponible. Entonces, se vades ao repositorio, non, que eu xa abrín antes, pois podríais descargarvos por completo o proxecto. É un proxecto de RStudio e instalalo. E senón, para os usuarios de Windows, pois tamén puxen na carpeta docs o paquete, o ficheiro zip que permite instalalo directamente. Ou se utiliza DevTools, se instala o paquete de Tools e se instala directamente desde aí. Bueno, unha vez bueno, non quería haber instalado o paquete no equipo no que dará a presentación, pero non houve tempo, non fai falta. Entón, unha vez que está instalado, xa poderíamos cargar o paquete, e o primeiro que había que facer era facerse cos datos. Bueno, actualmente só funciona con datos descargados en formato de textos de WOS. E os pasos están tamén aquí, que habría que facer nunha carpeta que pon descarga de datos da Web of Science. Bueno, habría que acceder á página web. Nosotros temos nas universidades españolas proporcionanos acceso a esa universidade, e o acceder á página, o que nos aparece é unha página web para a búsqueda. Entón, teríamos que poñer as opcións de búsquedas que nos interesarían. O importante casi sería, o ideal sería traballar ca colección principal de WOS. Se traballades ca colección principal de WOS, entón tedes moitísimos máis campos das publicacións. E despois podríamos escoller búsqueda básica ou avanzada. Bueno, por exemplo, se quixéramos descargar os datos de unha universidade, pois entonces hai un campo que é organización consolidada, que teríamos nomes para cada unha das universidades, e en principio serían os datos que están vinculados en WOS a esa universidade. Ollo, porque o WOS tamén ten fallos. Ten, ao mellor, menos fallos que Scopus, pero vai a fallar. Entón, por exemplo, aquí están o nome da Universidade da Coruña, é Universidade da Coruña. Tedes o de Santiago e o de Vigo, se vos quixeres descargar os datos. Unha vez que se realiza a búsqueda, aparece un listado de artigos. Por exemplo, fixen aquí unha limitación no rango de tempo do 2008 ou 2016 ou 2015, e salíronme 5.988 artigos. Bueno, pois o que teño que facer é exportalos. Entón, vou exportar en formato de texto. Entón, teño que coller outros formatos e apareceme un cadro de diálogo onde teño que ir poñendo os índices dos registros. E así de primeira, o WOS ten unha limitación que só pode descargar de 500 en 500. Entón, teríais que, se o facedes así, teríais que facer isto repetidamente, do 1 ao 500, do 500 ao 1000, hasta chegar ao final. No último, tedes que poñer o máximo xusto dos artigos que hai, o 5.998, senón tamén se queixa. Bueno, e entonces, cada vez que lle dades a export, aparecevos descargas un ficheiro de texto, que a recomendación sería irlos guardando nun directorio, e cambiándolles o nome para que non se manchaquen unes a outros. E entonces, despois, atoparíesvos con un directorio que ten unha serie de archivos. Por exemplo, estos archivos aquí, descargados con algo de tempo. E o primeiro que teríais que facer sería importalos, cargalos en R. Entonces, para iso hai unha función que cargaría automáticamente todos os datos de texto dun subdirectorio e os combinaría para formar un data frame. O sistema de bases de datos e tal que estamos empregando é con data frames, pero podemos descargarnos unha gran cantidad de datos que non vai a memoria nin de velocidade. Bueno, por defecto, só nos quedamos con aquelas publicacións cuya revista ten ISSN. Este é como o núcleo de outras ferramentas que temos, e se despois queremos engadirlle información adicional como o cuartil ou cousas dese estilo a categoría na que está mellor clasificado, necesitamos identificar as revistas e teñen que ter ISSN, senón non lles facemos caso.
Bueno, entonces temos ese data frame que hai que procesar. Se tuvera tempo ahora, se tuvera instalado aquí, abriría un conxunto de exemplos para que viramos os campos que ten. Por defecto no paquete, no paquete hai dous conxuntos de exemplo da Universidade da Coruña. Un deles son as publicacións do 2015 e outros son na área científica de matemáticas do 2008 ou 2017, para que cubra distintos anos. Entón, eu, por exemplo, en RStudio podría ver exactamente cal é o contido desos ficheiros de texto que se descargan que nos descargamos de Word. E podemos ter un listado de todas as variables. As variables que empregamos nosotros son as variables WOS. Entón, estas son as variables que estamos empregando. Entón, pode haber, por exemplo, o nome corto do autor, o nome completo, pode haber por aí pois a dirección. En principio, esos campos están separados por puntos e comas, pero as direccións poden estar os autores entre corchetes e despois todas as direccións que poñen no artigo separados por puntos e comas. O sea, é un proceso un pouco engorroso preparar esos datos para facer unha base de datos. E iso, pois facémolo, por exemplo, que non nos gustaba no Bibliometrics tamén, en algunhas cosas. Faise ca función create db, base de datos. Entón, como resultado, temos unha lista con unha serie de tablas. Pois vai haber unha tabla de documentos, outra de autores, outra que relaciona autores con documentos e así sucesivamente. E cada unha destas tablas ten unha serie de campos. Por exemplo, nas direccións vai haber un campo que sea, por exemplo, o país. E unha vez que creamos a base de datos, o que temos é un obxecto, unha lista, pero é un obxecto en R da clase base de datos WOS e temos métodos básicos, esta versión de base do paquete para analizalos. Entón, por exemplo, podemos facer un sumario aos datos. Aquí limitei o número de decimais. Entón, por exemplo, collín como exemplo as publicacións na área científica de matemáticas e salíronme que había 389 publicacións de 611 autores en total. Sáleme unha tabla cos distintos tipos de documentos, sáleme análisis descriptivos sumarios das variables numéricas. Por exemplo, hai incluídas as citas. As citas cambian ao largo do tempo, entonces isto é válido xusto cando descargas. Se volves a descargar despois máis adiante, as citas, habría que estarlo descargando, nosotros descargámoslo ao principios de anos, igual que fai o IUNE. E deixamos o ano anterior, que son artículos que acaban de salir publicados e non van a estar citados. Por exemplo, en sumario salen resúmenes numéricos, salen tablas de frecuencias. Por defecto, temoslle posto que quite un máximo das 10 categorías máis frecuentes de cada tipo. Entón, aparecen outros co resto de categorías. Entón, podese facer un sumario global ou podese facer un sumario por anos. Se a base de datos ten distintos anos, entón saldrían as publicacións por anos. A maiores dos resultados numéricos, estas tablas, por decirlo así, poden representarse gráficamente. Entón, podemos facer un plot directamente da base de datos. Entón, por exemplo, xeneranos tres gráficos. Para os gráficos, como estéticamente, iba a decir que vende máis, empregamos ggplot2, pero a veces é un pequeno incordio. Por exemplo, as escalas aquí están en escala logarítmica e ainda non leva moi ben isto da escala logarítmica. Por exemplo, eu que sei, se me paro o número de citas, se vos fixades, empezan todas en 1, e non é fácil poñer para que aparezca un pouco máis abaixo as barras, porque hai un artigo, por exemplo, aquí debería de haber unha barra en 1 que está citado cerca de 1200 veces. Igual que hai un artigo que ten 30 coautores, e non aparece aí a barra. Pero na seguinte volta, ou se nos podes axudar, será ben recibido. Entón, podemos facer un plot a base de datos, pero tamén podemos facer un plot aos sumarios. Entón, en lugar de tablas, teríamos gráficos. Por exemplo,
o sumario global, se lle facemos un plot, pois por defecto fainos gráficos de barras. Entonces temos o mesmo que de arriba, pero con gráficos de barras, e aparece esa barra outros, incluindo todas as categorías que non estarían aí, non? E, se queremos, poderíamoslo cambiar a un gráfico de sectores. Entonces, bueno, no gráfico de sectores, por defecto, non mostra a categoría a outros, non? Só as máis frecuentes, pero poderíase cambiar esa opción, non? Eso, se é o sumario por anos, pois entonces poderíamos quitar directamente os valores que aparecen aí, por exemplo, pois eso como o número total de documentos, o número medio de autores, o número total de citas, son valores puntuais, pero se queremos tamén se poderían facer gráficos de caixas, non? Por exemplo, aquí, pois eso, no 2011, onde aparece ese artigo que ten un número de citas moi grande, non? Que influye no resto. Que en concreto, non mirei exactamente que artigo era ese, pero non de mirar, non? Bueno, despois o que nos pode interesar é filtrar, traballar ca base de datos. Este ten as ferramentas básicas. Para iso o que se fai é combinar funcións que permiten obter, por exemplo, códigos de identificación de revistas, autores ou do que sean, non? Entón, por exemplo, podo buscar na base de datos de autores por calquera das variables que está na base de datos. Por exemplo, unha das variables é AF, que é o nome completo do autor. Entón, podría, por exemplo, buscar xusto a Ricardo, escoñen a Ricardo porque do noso grupo que ten máis publicacións, non? Non me vou poñer eu para quedar mal. Entonces, ou podría, por exemplo, buscar pois cales teñen a CAO e aparecerían dúas. Entonces, a idea é que podo buscar, primeiro, identificar os códigos dos autores e despois eso combinaría ca función para obter documentos. Entón, podría facer de un determinado autor ou dun grupo de autores, por exemplo, podría facelo para o grupo MODES, quero facer o análisis para o grupo MODES. Entón, quédome cos documentos só do grupo MODES. Bueno, Ricardo non é o que máis artigos ten, que é un que ten 29, pero ten 28 nese período no WOS, nesta rama. Entón, a idea é que despois, se teño un índice de autores, podo filtrar calqueira dos sumarios polo índice de autores. Poderían ser dun grupo ou dun único investigador. Entón, podo ter os sumarios filtrados por autores, non por ano, e tamén podría facerlle os gráficos, e podría tamén quitar índices de calidad ou que me poida interesar. Bueno, que é no que estamos agora, que é o que temos pensado facer máis adiante? Pois, por exemplo, co que estamos agora xusto é non ter que descargar os arquivos, descargarlos directamente empregando a API de WOS. Por exemplo, hai dúas versións da API, unha máis completa e unha en aberto. Na máis completa, necesitamos un nome de usuario e un password, e poderíamos nos descargar directamente os datos para non ter que andar descargando. E despois tamén poñernos con Scopus, pero así de primeiras, o WOS é o que influye no que influye no presuposto da universidade, estamos máis centrados no WOS. E despois, claro, estos son análisis estadísticos básicos, descriptivos, pois implementar neste paquete en aberto. Nosotros despois a maiores temos modificacións deste paquete, por decirlo así, este é a base. Entón, ir implementando aquí análisis estadísticos avanzados. Eso é todo, nada máis. Preguntas para Rubén? Rubén, como fai a base, a WOS, para chegar a un linguaxe controlado? Como acaba en Universidade da Coruña? O sea, a WOS ten campos que nosotros non vemos, por decirlo así, que non nos podemos descargar. E un dos campos que ten é que el asigna cada publicación a unha organización. Entonces, aí tamén influye o servicio, por exemplo, de bibliotecas da universidade, que cando detecta que WOS está facendo mal, dícelle, oyes, nosotros tamén somos University of A Coruña. O sea, nosotros temos unha cantidad, se me conecto ahora a página de WOS, nosotros temos unha cantidad de afiliacións impresionantes. Entonces, o servicio de bibliotecas, que fai un servicio bonísimo na nosa universidade, foi dicindo a WOS que tiña que ter en conta para asignarlo á nosa universidade. Aún así, hai fallos.
O sea, o UOS pode ter fallos. A maiores os datos cúbrense directamente polas revistas, entonces pode haber errores. Claro, e despois que unhas firmamos como ca oficial, pero antes firmábamos en inglés, o sea, poñendo University, o noso nome é Universidade da Coruña. Entón, ora fixos unha campaña para que se empregue Universidade da Coruña sempre, en todos os casos. Hai moitas anécdotas do UOS. Eu podo contar, por exemplo, xa de paso, de que o país que aparece na dirección non é fiable. Imaginadvos, por exemplo, hubo unha publicación de investigadores da Coruña con investigadores de Vigo. O primeiro autor debía de ser de Vigo, e cando puxo a dirección do de Coruña, pois, pola gracia, puxolle Turquía como país a ese investigador. Entonces, cando de repente te atopas con cousas desas, pois, bueno, fache gracias, pero é que non é... o sea, UOS está moito mellor que Scopus, pero non é fiable por completo. Entón, o que estamos facendo, por outro lado, é completar UOS no sentido de que nosotros utilizamos, pues, por exemplo, Xuxi e outras cousas para ter unha base de datos fiable, o máis fiable posible. E entón, os autores, nombre, porque si temos problemas con as universidades, sí, o acrónimo dos autores ten que ser... Claro, nosotros que facemos? Aí hai o nome largo, entonces de primeiras, para identificar autores está o nome largo. Aínda así, por exemplo, temos a María José que pode ter firmado, pode aparecer de 40 formas distintas. A idea, o que facemos neste preprocesado, que non fai, por exemplo, citante, no bastante mal, é que se os autores firman, poñen un ORCID, o ORCID aparece na base de datos. Entón, podemos identificar, o sea, debería de ser obligatorio que todos os autores empregaran ORCID. E aí podemos identificar de xeito único, pois, todos os autores. Se colles unha base de datos como Sushi ou algo así, vai por firmas, hai 24, é un caos total, non? Entonces... ¿Tedes pensado como mellor dentro da vosa base de datos añadir este autor pensando este, con nomes distintos? Con nomes distintos. Poderíamos ter todas as firmas, de feito témolo por outro lado, todas as firmas que ten ese autor. Pero para nosotros cada autor só ten unha fila o sea, nosotros asignamoslle un nome largo e un nome corto. Claro, por exemplo, se nos vamos á referencia e hai varias cousas, porque no texto, por un lado, tes os autores e por outro lado tes as direccións, e tes que buscar autores nas direccións. Pois entón, por exemplo, tuvemos que facer unha distancia entre autores para calcular entre texto, porque pode estar os nomes con punto, non? M.J. María José Lombardía, pois debería de estar a unha distancia pequena, non? Entonces, nada, hai cousas como... Nosotros fomos tirando como fomos... Pero, bueno, eu estou contento cos resultados do... O sea, firme máis deste que de calquera dos outros que hai por aí. Boa tarde. O primeiro, noraboa polo traballo, me parece unha ferramenta moi útil e moi que se lle pode sacar moito partido. A miña dúbida, eu estou moi acostumbrado no ámbito hospitalario a usar a base de datos PubMed. Sería posible, descargándose en tabuas os datos de PubMed, usar este paquete para tratar os datos? O sea, ahora mismo só é compatible con datos de WOS. Entonces, a idea é que calquer outro sistema de bases de datos vai a ter campos parecidos. Entonces, os que sean comuns, se son campos, se os básicos os temos comuns, poderíamoslo empregar. Pero hai que facer ese esforzo. De feito, estamos en contacto con xente de Ecuador, con Miguel Flores, e ali en principio non están interesados en WOS, porque o que lles interesa é Scopus, sobre todo, ou outros índices. Entón, a idea é, pois eso, cantos máis colaboren, pois, por eso puxemos en aberto tamén, para que se poida ir millorando. Pero mira as referencias, eu todavía non os mirei con calma, donde están análisis bibliométrico con R do repositorio este de R Open Science, porque aquí
traballan moito con datos médicos e hai paquetes, eu puxen aquí os que me pareceron máis importantes, pero se se vai a este listado, se escolle, aparece un listado moi grande de paquetes e hai algún aí que, bueno, que hai varios relacionados con publicacións médicas. Gracias, Rubén. No.